Llevo aquí desde as 10, chupando esta atrapallada, tiña vez para as 11, eu non sei. Isto é unha tragallada. Veño ao médico, non hai maneira. Pero vostede é un médico, ou unha dúas, ou vostede está moi maliño, o médico non cura nada. O médico dame por un lado e rómpeme por outro. Bueno, sente logo que vamos dentro dun momento aí. Bueno, oiga, vamos á consultora dentro dun momento logo, a ver se esta noite o curan dunha santa vez. Señor doctor, cure, por favor, ao señor Lizardo dunha vez, por favor. No, pero agora estou moi liado aquí con unha operación urgente que me chegou agora. Vale, bueno, pues agardamos logo. Teña cuidado. Doctor! Doctor! Doctor Bellín! Hombre, señor Lizardo. Pero usted onde está? Parece que foi Dios. Nada de estar na consulta, que fai? Quita vai tirar. Veñan para acá que chegoume esta muller de urgencia aí na que operaron, que mala cara texa, así ven na mala cara. ten. Pero marchou unha enfermera, non sei onde vai. A ver se me botou a mouse, non eu solo non fago nada. Meu, hai que axudo, pero non sei se serei moi apropiado para este tipo de chollo. Usted non se preocupe, isto é moi fácil, mire. Que ten que ver? Poña aquela bata que está ali, aqueles guantes. Ajá. E pónseme aquí, usted vai me dando o que eu lle pida, simplemente. Vale. Pero estea atento que é vida ou morte, cuidado. Home, non me poña nervioso. Vaya poñendo a bata que vou desinfectando a ferida por aquí. Dios, que mala pinta ten isto. Dios, alá me van as gafas. Fai, home. Espera aí, home. No, a ver, ven tamén, con as gafas. Ponme nervioso. A ver, home, acabe, que non temos todo o día, home. Xa lle rompí uns cristales. No, a ver, vamos a A ver, dígame. Eu estou listo. Está listo. Que lle dou? Anestesia, veña. Anestesia. Pásame para acá, anestesia. Que fa? Tranquila, señor, tranquila. Pero non é... A Anastasia non é para que durma, señora. Home, é para dormila, pero para que non lle doia. Se lle manda un caxatazo... O mellor doi algo cando lle cae, pero depois vai dormir como un lirón carete. Deixe. Saca que... Xa lle poño eu. Non sei para que me quera a mí logo. Dios. Halle chejar, caracho. Cómprelle ben, que ela é grande. Non lle poña toda, se ve que tal. Tranquiliña que isto non lle doi, Dios. Dios, non se aparte que bruto é, cara. Aí estamos, moi bien. Bueno, está listo? Eu sí, que lle dou? Bisturí, veña. O bisturí que é ese? A ver, o bisturí é unha cuchila que anda por aí para fer unha incisión. Veña. Unha solución de que, ó? Para fer un corte, home, unha cuchila para cortar. Veña, home, que non timos todo o día, ó. A ver, veña. Bisturí. Bleita. É que me dá, ó. A miña navalla da suerte. Teña cuidado co ela non me vai a derramar, que lle teño moito cariño. Pero, home, pero como vou cortar? Non lle é para ver un corte. Home, é para fer un corte, pero Usted como navalla... xa verá que ven corta, aceiro de Albacete. Se non hai outra cousa, vamos a mirarlo, a ver. Bueno, cortar, isto é frevo, pero cortar non corta nada. Déixeme ver aquí un momento. Moito Albacete para me incotimaron. O vai cortar. Home, non se me poña con estas historias, home. Espera aí, home, espera aí. Bueno, María. Espera aí, as cousas hai que felas como as hai que fazer. A ver, veña. Toma agora. Oh, maravilla, Notóuselle. Bueno, onde vas parar? Claro. É lo que lle fixo, esta hora... Que lle fixe, tiña o fío revolto, ya senteillo. Os dorense deso entendemos, non é? Por moi ben, esta hora corta... Bueno, xa me pasei cortando, é igual. Teña cuidado cos dedos, que é como o lume. Pasei un pouco, pero isto tirámoslo. Deme unhas pinzas para acá, veña. Que xa timos aberto aquí, veña. Unhas pinzas. Toma navalla. Demos... Pé que me dá de pinzas, unhas pinzas, carallo, non me pide unhas pinzas. Pero para que queren unhas pinzas da roupa? Para poñerlle nas orellas? A min que me... Unhas das outras, home, busca aí que ten que haber unhas pinzas das outras, home. Dios, paciencia. Pilla va. Ten nos luces con a asegador. Xa sei eu que quería. Hostia. É que fai, home, pero que fai? Non quero un gin tonic, para non se poña nervioso coa Eu vou parar con gin tonic esta hora, que gin tonic estamos operando gin tonic, nin gin tónica. Ese pito que? Rápido que se nos vai, veña. Bueno, pa onde vai ir, que está acabando de morrer? Pa onde carallo vai ir? Aí está. Non digo que se vaya, que se nos marcha. Deme rápido o aparato para acá, home, veña. Que aparato quero que lle dea? O desfibrilador, home, veña, que hai que reanimala. Trae para acá, rápido, veña, móvase. Que o quere de estrella ou plano? Pero para que me dá o destornillador? Non me pide un destornillador. Dixen un desfibrilador. E iso que con é? O desfibrilador é o aparato este de darlle unha descarga para reanimala. Me veña, móvase. Que usted non pide as cousas ben, home. Dios, era mellor operar solo. Usted non sabe pedir as cousas, home. Veña, rápido, vamos. Tome. Bueno, e isto? Non é para lle dar unha descarga de corriente? Sí. A batería do tractor. Vai maravilla. Ainda arranquei o barreiro sonte ali na veiga. Póñalle eso, xa verá como llevo. Vou a abrazar, 24 voltios. E isto irá lle. Delle con eso, xa verá. Pero que fai, home, non xunte, carallo. Pero usted está tolo, mire. Tolo está usted que non ten ni idea de operar, home. Marches para casa, me que... Xa non lle axudo máis. Era mellor estar solo, home. E voulle dicir unha cousa, voulle cobrar 200 euros por lle axudar. Usted a min tamén me cobra de carallo. Vai cobrar 200 euros, me cago. Pase para casa, me pase para casa. Es un centro médico original este, Rosario. Un centro médico muy... un doctor original. Sí. Bueno, querida Rosario, ¿cómo estás?